O número de igrexas e mosteiros románicos que concentran no seu territorio sitúa a provincia de Lugo no segundo lugar de Europa e, consecuentemente, do mundo. A Catedral de Lugo e San Martiño de Mondoñedo, en Foz, son dous emblemas desta riqueza patrimonial que a Deputación exhibe con orgullo a través do programa de rutas turísticas Coñece o Románico da provincia. Defender e poñer en valor este patrimonio é unha obriga, por un lado, e unha prioridade tamén para a Deputación de Lugo. Por iso, estas rutas forman parte dunha estrategia máis amplia que vimos promovendo, que é o modelo turístico que desenvolvemos da Diputación, que sempre é mellorable, pero tratamos de defender un modelo de proximidade, un modelo que sea sostible, non masificado, por tanto un turismo de calidad, que aposta por desestacionalizar. O presidente da Deputación presentaba nos Xardíns de San Marcos a nova edición das visitas guiadas e de balde na compañía de alcaldes, alcaldesas e concelleiros dos municipios que gardan estas xoias románicas. Teríamos capelas que gardan séculos de historia, hai igrexas que foron faros espirituais, sobre todo, lógicamente, para a rexión católica, e vilas que naceron ao abeiro de algún monasterio, non? 16 rutas con outros tantos monumentos que se poderán visitar na última fin de semana deste mes de maio e na seguinte do mes de xuño en grupos dunha vintena de persoas, previa inscripción na web da Deputación.